tipo se apodre. Bueno, ¿cuánto tiempo tiene? ¿Cinco? Tres. ¿Tres minutos? Ay, bien. Bueno, primero, yo aquí denuncié un fraude. Pero no hubo ninguna argumentación que rebatiese el fraude. Discutiuse, como siempre, de quién era la culpa. Evidentemente, hay una ley de Aznar, o Aznar, o Gando Aznar, como decíamos, ¿no? Que también la madre de todas esas guerras. Pero no es la cuestión esta. También si los precios de las tarifas van a subir o baixar, no es esta cuestión. Entonces, aquí estoy separando todo menos lo que yo planteé. Como no hubo respuesta, supone que no hay argumento. E vi ao final decir que, a pesar de respeto por os investigadores universitarios, hai cousas que están mal en unhas fontes, e depende do punto de vista, claro. É moi fácil de decir, argumentes, e como non hai para argumentar, por tanto, dou por feito que o que pasa é que non teñen coraxe para enfrentarse ao pool que controla o mercado eléctrico que empobrece a cidadanía. Esa é a realidade. E só quero decir unha cousa máis. A proposición leva moitos puntos. Non nos vou siquera ler. Non se finxe só isto, pero é unha cousa moi importante. O máis grave, e non mencionei antes, é que o establecido na Directiva 2009/72 para o sector eléctrico da Unión Europea está se incumprindo sistemáticamente, e aí está a máis de todas as historias. Priorización das enerxías renovables frente as enerxías non renovables. Non se fai. E en Galiza liquidaron absolutamente os planos eólicos. Liberdade de mercado e o establecimento para todos. Non hai liberdade de mercado porque hai que garantir o mercado central protegido e amurallado do pool. Condicionalidade dos mecanismos distorsionadores do libre mercado, primas ou axudas, a plena ineficacia do mercado libre. Como non existe o mercado libre, pois entón naturalmente aplicarse naturalmente xa de seu, non se cumple. Prioridade das plantas de producción de pequeno tamaño e xeración distribuída. Están prohibidas, hostia. Están matando a xente que ten iniciativas, as pequenas empresas. Vai a ustedes aí na barca, centella, vexa, nunha aldea, aí, non, que son cooperativas locales da parroquia. E aquí non hai nada deso porque non pode ser. Acceso universal a redes de distribución de transporte, tampouco. Transparencia dos procedimentos de asignación de ayuda, tampouco. E a partir de aí, sabe, o feito de que o poder político esteña aconchavado co gran capital monopolista do sector eléctrico desde famosas TTU do franquismo que nos poderon a nós. Porque tiñamos na taxa cooperativa e tiñamos que pagar as mesmas tarifas que en Valladolid a 100 ou 200 km de distancia do centro de producción e seguimos na mesma en cuarto outras cousas. Son vostedes os que están propiciando fraude, son vostedes os defraudadores políticos, son vostedes os responsables. E a cidadanía pedirálles contas. Vais pedir contas, non creen que teñen impunidade. Este bello dixo, non é? Antes de pedir contas. Pase o que pase nesta Cámara. Controlo ou controlo en esta Cámara. Dicindo que teño os votos, que teño 20 anos, e que xa non teño. Mintan todo o que queiran. Mintan todo o que queiran. Están vostedes acumulando cargos contra vostedes. E non quixera estar no papel. Gracias, señor Reyes. Simplemente pasado mañan que chequen seguido. Gracias, señor Reyes.